filla que ella llamaban Leonor. Un día estaba cosiendo en riba do corredor. O corredor era bello, tiña aberturas no piso. Si da baixo se miraba, víase un paraíso. Mai lo fillo do estanqueiro que ali veu a Leonor marchou como unha centella pra baixo do corredor. E o mirar hacia arriba cos seus ollos contemplaba as pernas de Leonor nunha banqueta sentada. Tapa esas pernas, Leonor, que si non engano vexo, en riba desa banqueta as orellas dun conexo. Pois en cantos de solteira ben seguro podes ter que as orellas do conexo non as volverás a ver. Foi un gran día de boda, un gran día de placer. Os dous casados en novos deitaronse a oscurecer. E ao empezar la tarea dixo a rapaza asustada: brinca despacio Saturno que vas a romper la cama. A la pola medianoite Saturno estaba cansado. Quixo empezar a brincar e xa non deu terminado. Vaya por Dios, dixo ela, xa non te manexas ben. Cando xa estás cansado, que farás dentro dun mes?